Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfilcrom dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfilcrom, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Decimoséptima edición da Festa dos Buíños de Meaño e aquí tamén temos unha mostra labrega. Isa vai pola 9ª edición e aquí hai dende xogos populares, tamén lateiros e ata fofuchas. Todo iso van a ver hoxe aquí no de Festa en Festa. Como Meaño nin... Estamos con Carlos Vieitez, alcalde de Meaño. Alcalde, moi boas. Hola, bo día. Como é esta Festa dos Muiños? A ver, no ano 2003 o Concello empezou a recuperar o que este tramo de Lores para poñer en valor os muiños e tamén a senda fluvial. Entón, a parte de aí, fixos unha festa, un xantar popular e continúase a día de hoxe. A finalidade é poñer en valor o que é o entorno dos muiños e a senda fluvial. Cantos comensales espéranse hoxe nesta festa? Tuvemos un incremento de comensales, estamos arredor do preto dos 350 comensales. Como é preparar a Festa dos Muiños para todos os veciños de Meaño? Con moita traballo, pero eu creo que está totalmente ben organizado, cambiamos un poquinho o formato, seguimos con música folclórica, mantemos o formato e incluso melloramos. María Estévez, concelleira de Cultura e Tempo Libre, como é preparar toda esta festa dos Muiños de Meaño? Pois hai moito traballo detrás, moita colaboración, os traballadores, moita xente do equipo, do grupo de goberno, de veciños que che botan a man. Primeiro ano que ve, segundo ano, terceiro? Segundo ano que veño. Que tes aquí un pouco no teu posto? Vemos queixo, vemos embutidos. Queixos, embutidos, membrillos, meles, chorizo, salchichón, xamón, baixón sal. Por certo, claro, non se pode tomar con tanto sal. Para todo o mundo. Para todo o mundo. Chorizo, picante, dulce, e despois un pouco de panceta. Despois tamén traemos un pouco de licores, unha variedade de licores, pois para todos os gustos. Un tartar de Santiago tamén, e un pouquiño así de todo. O queixo este pódese probar? Sí, Veña, pollo, a como ver, no? ímolo probar. Oh, Exquisito, non? eu, Próbate este tamén. isto vai quedar a cata aquí, pero probo un trociño. Eu son moi de queixos, por iso probo, Tamén teño queso azul, cabrales. Non me fales máis. Non me fales máis porque entón volvome tolo. Fernando Latonero, pon aí. Que temos aquí no posto, Fernando? Que ayer fun de gin tonics, coño. E resulta de que cando cheguei estaba dando a chava a ver se podía entrar, carajo, e coa mesma xa me sentiu a Carmiña, dousme por tocar ao timbre, e ven a Carmiña coa escoba, cacha na mar, e dixen eu, o próximo día non me pasa, este me vai alumbrar e non ves. Claro. Collín a botelliña do gin tonic, tamén podíamoslo facer así, pero justo máis así. Fun ao chino, comprei unha lamparita e monteilla aquí. Te das conta como vai a cousa? Sí. E automáticamente, cando chegue,
Voulle dar ben a cerradura, Porque creo eu, digo eu, era culpa da oscuridade, non dos gin tonics. No, eran as dúas cousas, tú. E vexo que tamén ten por aquí que nos ensinaba antes unhas gafas. Para cando teño que soldar a distancia, uso estas gafas. Vexo que están feitas de cucharas. Son dúas cucharas e máis unha abrazadeira, Unha cara, abrazadeira. me cacha na mar, espera a ver. Estábamos perdidos. A ver se son capaz de contalos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... O cámara 10, das gafas atrás, das gafas atrás. Saiu a conta. Xa me está, xa vas querer levar, non, isto non arbendo, Eu fago cousas, réplicas de cousas antiguas. As que facía meu abuelo, que facía meu pai, e isto, pois, se fabricou hasta os anos 60, foi cando empezou a vir o plástico, entón foi cando tendeu a desaparecer os latoeiros. Os latoeiros terminaron sendo casi todos, como meu pai e casi todos, terminando sendo fontaneros. Por que foron fontaneros? Pola razón sencilla de que sabían soldar, manexar o plomo e o estaño. Entón, as primeiras tuberías que hubo de agua eran de plomo. Entón, por eso, os fontaneros pasáronse os latoeiros pasáronse a ser fontaneros. E se alguén agora viñese por aquí quere levar algo en concreto ou que lle faga vostede algo en concreto, vostede aquí tamén durante a festa tamén fai algunha... Tamén fai algo. Isto fixo desde a Esta mañán. de mañán. Todas estas pezas preparenas aquí a mañán, todas estas pezas. Isto teño como hobby, non é como É profesión. un hobby. É un hobby, non. De profesión, Eu, de profesión electricista. electricista. E cambiou a electricidade por a... Moi boas. Hola, buenas tardes. Mario Canteiro. Mario Canteiro, bueno, Canteiro un pouco de todo. Un pouco de todo. Que temos aquí no posto hoxe, na Festa dos Muiños de Meaño? Mario. Bueno, pois a ver, unhas machadiñas, viño xa de propia cepa, bueno, cousiñas que se van facendo así no tempo libre, claro. Claro, pero digo eu, porque os viños, por exemplo, están colocados nuns sitios que chaman un poquinho a atención. Claro, porque o viño ven da cepa, entón hai que poñer no seu sitio. Esos están colocados perfectamente. Están colocados na cepa da que veñen. Claro, que este é o símbolo entendes, do que é a evolución do viño. O viño sale da cepa, despois vai á botella. Entón aí xunto todo e aí queda. Se queda mallado todo. E despois as machadas que ten por aquí. Decíame que estaban feitas... Están feitas con catalinas de moto. Quito yo que son os dentes, prepara, soldoas e fanse así as machadas. En que momento xorde esa idea de decir vou coller a Catalina da moto e facer unha machada con ela? Esa idea xorde cando se che encende a bombilla. Entonces aproveito ese momento e falo. Pero pasa moitas veces o da bombilla ou... No, porque a veces afúndese. E que é iso que temos ali? Ese é un mueble reciclado, con palés, unha porta de lavadora, o que tiña así pola casa todo tirado. Entón xunteino. Facendo recoleta. Fui xuntando e saleu eso. Na cabeza caben moitas ideas. O que pasa é que eu como ordenador teño as todas en MP3. Que temos aquí no stand, María? Pois mira, que no stand temos cousas feitas a man, de tela, sobre todo para bebé, temos camisetas decoradas e despois temos cousas que confeccionamos nós. Estos son babeiros bandana, temos tamén os turbantes oncológicos, temos petos de bebé, bueno, hoxe temos menos cousas porque a verdade que no verano as feiras están salindo bastante ben. E despois temos así cousiñas máis menudas como pulseriñas e coleteros que facemos cos restos das teas que nos van sobrando. Pois cousiñas para colgar os chupetes con avalorios de calidade alimenticia. Eu registrei a marca Bonequiña, que a vedes aí, coa idea de que me gusta moito a roupa sport. Entonces, pois creei a marca con esa idea e, bueno, casi todo o que fago en esa liña. Ahora empezamos coa liña esta de turbantes oncológicos e turbantes tamén para os nenos que teñen o implante coclear, estas cousas, bueno, porque é unha demanda
por desgracia social, que non está moi cuberta e cando se cubre suelen ser precios pouco asequibles. Bueno, a maioría está feito a man, non? Sí, a Canto maioría, tempo sí. hai detrás de todo este traballo? Pois depende, estes baberiños, por exemplo, levan pouquiño tempo, os turbantes xa levan máis, o confección do mono, como tamén facemos os patróns, pois tamén é algo que é máis elaborado, e despois decorar as camisetas o que máis leva pois son os cocheciños, estas cousas que levan máis dunha peza, porque tens que montar todo e despois colocalo na camiseta. Pois os muñequiños estos de ganchillo, que eso sí que son moitas horas, porque vas facendo peza a peza e despois ao final unes todo. Rosa Fofuchas, leo aí. Sí. A ver, contame, que tes por aquí no teu stand? Pois son unhas muñecas feitas de goma eva postas nun jollero. Pero son preciosas, iso primeiro. E como é facer estas fofuchas, estas monecas con goma eva? Pois van feitas é unha bola de polespán e vas moldeando a goma eva. Algún traballo levará, non? Porque ti dilo como que iso fais en dous minutos. No, en 2 minutos no, pero bueno, leva o seu tempo, o seu traballo. Última pregunta xa. E a xente que merca moitas fofuchas, gustalle, non lle gusta? Gustar, gusta. Comprar, non? Pero ver... Sí, ver si, sempre se acercan. Claro, só falta que compre. Que temos hoxe por aquí, nesta mostra Bueno, labrega? pois son os traballos dos cursos que se fan durante todo o ano, no que participan as mulleres, e isto é unha exposición de todo o traballo que se fai ao largo do ano. Moi ben, moi ben, moi ben. Como podes ver, teñen cestería, fan pintura en utensilios antigos, faise bolillos, fanse traballos con papel de arroz, bueno, un poquinho de todo. Un poquinho de todo. Traballos de reciclaxe con tela. Suele ter bastante aceptación, gustalles ver o que se fai, como sempre son, pois eso, traballos manuais e cousiñas, pois lles gusta ver un pouco os cursos que se van facendo. Invitamos a todo o mundo que se queira facer socio, por suposto, a que poida vir á asociación, acollémolos coas mans abertas. Os que queiran vir hoxe a ver aquí na mostra labrega. Pois imos esperalos, porque non os esperamos aquí sentadiños, ou que? Sí, pois é boa idea. Que temos aquí neste posto? Bueno, pois aquí temos monederos feitos de ganchillo, un pouco de xabón, algunha cousiña así po pelo, llaveros e marionetas. Decíasme, monedeiros de ganchillo. Feitos de ganchillo. Feitos por... Por mí, por Rosa. Canto tempo leva a facer estes monedeiros os de ganchillo? Pois non sei, a ver, é que todo depende, porque valo facendo nas horas libres, entonces... Vas pasando tempo e... Claro, é que vai todo en horas libres, entonces non calculas o tempo. Entón estamos aquí máis por un hobby, máis que por outra cousa. Sí, é un hobby. E o tema do xabón, por exemplo, xabón de aloe vera. Eso como conseguimos ese xabón? Pois nada, o xabón de toda a vida das abuelas, feito con sosa e con aceite, e nada, e botamos aloe vera. E vale igual para a cara que para a roupa. Hai que utilizar en todo. En todo. Además é buenísimo. Moi boas, como te chamas? Hola, soy Patricia. Como se llama tu proyecto? Mira, mi proyecto se llama Aire de Ingara y aquí está reflejado todo lo que me gusta hacer, ¿no? Yo trabajo con niños, con mujeres, soy animadora sociocultural y voy haciendo talleres y bueno, la artesanía siempre me da pie a entrar en los lugares, ir conociendo a las personas y ahora me gustaría quedarme aquí en Galicia y empezó con la artesanía, ya voy a ir conociendo un poco la gente local para ver si pudiera dar talleres también durante el curso y bueno, quedarme aquí un poco para aprender muchas cosas y el gallego que me gustaría aprenderlo también. Pues en Galicia sobre todo he cogido a una amiga Marina que me está enseñando su artesanía que hace macramé y la verdad que ya tengo muchas ganas de aprender un poquito más y como veis hace unos collares muy elaborados, entonces mi objetivo de artesanía es aprender a hacer estos nudos con estas piedras tan bonitas y luego por lo que voy viendo por ahí pues me gusta mucho cómo hacen las bebidas típicas de aquí y la comida. ¿Cómo te enteraste de esta fiesta, la fiesta de los Muiños aquí en Meaño, en un sitio aquí de Pontevedra?
Pues mira, estoy viviendo en Meaño ahora y me vengo todos los días con mi hijo a bañar a este río por las mañanas. Y ayer vine y dije, ¿qué pasa aquí? Y hablé con la concejala de Cultura del pueblo y ya me dejó este huequito para venir. Estoy muy contenta porque ya voy conociendo a la gente del lugar y encantada. Moi boas, estamos ca cociñeira, nome? Celi. Celi. Varios anos xa vindo aquí a Festa dos Muiños. Sí, moitos anos, 15 creo. 15 anos. Bueno, que menú temos preparado para hoxe, para todos os comensais? Pois mira, temos, de principio, temos croquetas de mexillón, temos empanada de bonito, empanada de zorza, queso, pulpo, carne ao caldeiro, e despois os postres, helado, bizcocho, cereixas... De todo un pouco, polo que vexo. E despois cafés, licores e todo, que... Que esa igual é a mellor parte, non? Pois para algúns sí, casi seguro que sí. E dende cando, dende que hora traballando aquí para poder preparar o polvo? A 7 da mañán, sí, que empezamos. 7 da mañán traballando aquí. Sí, claro, fai falta o tempo, porque claro, son moitas potas, porque claro, xa ves que por aí hai moitas potas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aquí hai 8. Hai máis por aí, hai máis, porque ali, mira, ali tendes unha que é enorme. É verdade, incluso aquí abaixo, 9, 10, 11, 12... Claro, temos todo por aí repartido. Porque si vos vides preparadas con todas as... E hai que vir preparado para comer tamén, Vostede despois tamén disfrutará. Tamén, claro, pero bueno, eu que quero que a xente coma, non? Iso é verdade, pero vostede importante. Vostede tamén. Eu tamén disfruto de ver a comer a xente, nós tamén, ao final tamén comemos. A cociñeira tamén terá que comer ou non? Como é? Hombre, ti non ves que estou de boa palla. Festa dos Muiños de Meaño, aquí vens a comer. E a comida onde está? A comida van a entrar ahora, xa verás. Ahora empezan a repartir. Xa veréis. Ahora van a repartir. Sí. Ah, porque o viño, iba a decir eu, aquí só vía auga por agora, pero viño virá, viño. Aquí cómese de maravilla, hai que vir cada ano, que non ven non sabe o que perde. Sí. Home, hai que facerlle publicidade a isto, somos moitos, pero... Pero nos entendemos. Pero facemos un oquiño e entramos todos. É moi importante reunirnos aquí tan que solamente sea unha vez ao ano, para que non se perdan as boas costumbres e as cousas de aquí das aldeas. Moi boas, aquí... Mira, xa vou acabar o cornecho de pan. Iba a dicirlle eu, porque a comida ainda non chegou, pero xa o pan xa está metendo ben. Aquí sentadiña, comendo panciño, bebendo unha pouca agua, que trouxeron agora. Bueno, auga nesta. Agora xa teño viño, e voulle botar un sorbiño, mira. Como está? Salud, moi ben, é o primeiro ano que veño, pero estou moi contenta. Sí. Sitio moi bonito, moi agradable, a compañía toda. E vamos a pasar un día ben, eu creo, vamos. Un día excelente. A experiencia é boa. Pois a ver se ven a comida xa, ou non? Moi ben. Porque senón o pan xa o vai liquidar. Vamos meter o pan, que o pan está demasiado bo. Demasiado bo? Sí, este é o máis mellor do mundo. Este é o máis mellor do mundo. De onde ven? Do Grove. Do Grove. E que fai o Grove aquí en Meaño? Aquí en Meaño, porque teño uns amigos que son aqueles señores e vai moi ben, a cousa vai moi ben, moi ben. Vale, digo eu, vai moi ben, pero aquí comida vexo pouca, É que aquí temos un boliño de pan que ten aquí a chuchiña. Que está sen tocar. E a comida cando ven entón? E dentro dun momentiño e agora un brindis por todos. Veña aí un brindis. Opa! Salud! Veña un brindis aí todos xuntos. Chicos, salud! Están como a queren ou non? Estáse como a un quer ou que podes estar mellor, digo eu. Claro, hai anos que vimos estamos... Unha cousa, vostede brindou con auga. Son da mala sorte. Teño que conducir, home. Pero non pode beber viño ou? Sí, de que un pouco xa bebo, non te preocupes, de que un pouco xa bebo. Porque brindar con auga dá mala sorte.
Oudín. O caso que non este Valdeiro. Ah, vale, o caso que non está Valeiro. Bebemos viño, non hai problema ningún, aí xa se sirven. Bueno, entón, que esperando a comida Esperando a comida, que todo está moi bo, e a pasalo ben. e despois a bailar un pouco. Hombre, que Ese vai ser a mellor parte. ese é a mellor de todas. A bailar a escachar, hasta que doe ao corpo. Aquí agora xa comezan a servir os primeiros entrantes. Nos imos uns momentiños a publicidade e cando voltemos, pareceme que por aquí xa van estar papando. Organiza Concello de Meaño. Voltamos da publicidade e nos continuamos aquí na Festa dos Muiños de Meaño. E agora ven a comida, carne ao caldeiro, tamén polvo e incluso viño. Pero eu falar prefiro que falen eles. A comida que? A comida estamos esperando a que veña. Mando un saludo para todo o Concello de Meaño, para o da Cultural e para todas as miñas amigas e familiares que teño lá no Viso, no Rondela. Para Seijas e máis para os fillos. Vostede como alcaldesa que manda aquí saúdos. Home, eu teño que nos saludar. Isto é unha maravilla. Unha maravilla, sí, señor. Como isto non se ve en ningún sitio, chicos. Esta comida é así, esta pasar bomba aquí, amigo. Nin playa, nin hostia. A viña bárbaro. Pero vostede xa probou algo? Bueno, aí o prato está ainda baileirinho, Ve unha mosca. Por Dios, pero que pasa aquí? Pero tamén hai moscas no menú ou como vai? Verdad. Por aquí que tal lo estamos pasando? Por aquí, mira, o viño, isto é unha maravilla. Sí? Sí. Que lle parece? Facemos un brindis aí co viño. Veña. A mí gustame moito traballarme, tamén comer encántame. De verdad, vivo pa eso. Que tal esta carne? Está moi ben, é o primeiro ano e veño, pero é moi contento a festa esta. Moi organizada, moi bona comida, moi ben, sí señor. Gustalle o mismo traballar que comer ou algunha máis? Me gusta mejor comer e traballar. Eso me parece que somos dous, Si me entendes. Esto repetín ahora. Ah, repetido xa. Esto repetido, xa comí antes. Moi ben, estuvo moi bonito. Una festa muy bien hecha, sí señor, así me gusta. Esta carniña, ¿cómo está? A carniña riquísima. Riquísima. Sí. Que bebe auga ou viño? Auga. Auga. A auga, viño. E remarcouno. E remarcouno. Non marqueino. Este puxéromo estes daqui. Estes bandidos puxéromo viño. Que tal o polvo, primeiro? O polvo riquísimo. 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 Repetiu a carne? Repetín a carne. Repetiu a carne. Repetín a carne. O polvo non, sí. O polvo non o puxeron a repetir, senón repetíamos polvo pa diante e pa atrás. Dese había menos, pode ser. Menos. E que lle está parecendo a festa dos Muiños de Meaño? Moi Mira rica. xa algún ano atrás ou esta primeira vez? A primeira vez. E que tal? Moi ben. Foi pola mostra La Brega que hai ali, con toda a artesanía e demais. Ainda non foi? Sí, que fui. Compramos queixo, chourizos, compramos mel e compramos xamón. Amasé, hai que comprar todo amasé. Amasé, que foi onde comprou vostede. Todo amasé, a mellor da festa. Agora se pode tomar o viño. Ahora pode xa pode tomar o viño, pero sigue grabando, Veña, vamos a brindar. Veña, brinda aí. Que tal a carne? Buenísima. Buenísima. E el pulpo exquisito. Non hai queixa de nada. De nada. E agora que Sois guapísimos vosotros. Tú y él. Guapísimos os dous, que aí está o cámara traballando. Tú sobre todo, Sí. No, en cámara sujeta. Para que non se sele, non? Para que non se... Vaya onde vaya sempre son guapísimos, non sei como facemos aquí. Sois guapísimos. Non se me tape vostede, non se me tape. Pero por que se me tapa? A ver, por que se me tapa? Que eu sepa, Rubén máis eu non comemos a ninguén, ou comemos a alguén. Mira, que non comemos a ninguén. Non comemos a ninguén aquí. Mira o cámara, mira. Vouche dicir que era moi guapo. Pero, pois menos mal que escoíteme vostede. Menos mal que son moi guapo, e méteme unha bofetada.
Se tuvera unha dieta para ti. Eu como vostede arranxome aquí. A ver, que vexo que vostede moi lamonciña. Que tal a carne? A carne ben, pero as patatas esta deixo para mañán. Pero, mira, se está falando igual, se está falando igual. Que pasa, non a coñecen a casa ou que? Non a coñecen a casa. Nada. Meu fillo ya non moi guapo. E así acabouse, e así rematamos. Pero escoíteme vostede que se nos célansenos por aquí ou que? Sí, claro. Está ali a abuelita, sacándolle a abuelita e nós que? Ela non quería salir. Ah, pero porque se casa para domingo, Cásase para... Por domingo cásase. Mira, vostede non irá de madriña ou como? Non sei, si volle de dama de honor. Así da gusto. A Que ver. tal a carne? Que tal todo? A carne buenísima. Sí. A mí botaron este juezo, Pero... un pouco máis como Sí. pensando que era carne, pero estaba... Ai, Pero o oso está rillado, Está rillado, porque eu comín tamén. Entón- É o pulpo, e agora que veña o café a tarta de Santiago... quedamos listos. Estamos listos, mira para aquí. 3 kilos máis. Pois entra no vestido para ir á boda da compañeira ou? Ainda é, ai, o outro é traxe... É traxe amplo. Ai, é de dama de honor, verdad, que lo é decía cielo, vostede. é cielo. E así arranxamos. Cielo e blanco, Sí. porque ela vai de blanco, eu vou de cielo e blanco. Vostede unha preguntiña. Sí, a ver. O viño que tal, entón? O viño... Eu penso que bo, Eu penso que saiu ben o viño. O meu é clarete, Sí. Pero moi bo. Ya, ahora entendémonos. Gañadoras do premio. Gañadoras do premio. A ver, que tocou aquí no premio? Pois sabes que trae unhas aceitunas maravillosas que non sei se unha son de cesta de Andalucía ou de frutas. son. Cesta de frutas. Unha cesta de frutas. Hasta trae allos para as meigas. Que tal a comida? Como estivo? Estupenda. Sí. Buenísimo. Un pulpo. Para repetir. O mellor Un pulpo o pulpo. O mellor o polvo. Sí. E empanada. O polvo mellor. E empanada. Está ben. A caldeirada. A carne ao caldeiro riquísima. Non hai queixa por nada, entón. Nada. Os Tira cociñeiros ves a xente buenísimos. que xuntamos. Mira que xunta me año. Porque ver. Con quen viu acompañada? Con a Pois, tropa aí de meu cuidado. cuñado, meu home, miña cuñada, eu. Todos somos Todo, de e año. empanada. Empanada que tocou. Pero esa é da casa, ben ou como é? Esa ven da casa ou como é? Este é daqui feito É daqui, todo. feito todo aquí. Meaño. Teñen de todo. Falta meaño. E meaño que falta, non falta nada. E como vostede, que falta? Non falta nada. A mellor festa do ano, A mellor festa do ano. Bueno, pois así quedan todos invitados na casiña, que Todo, veñan. é como meaño ningún. Todos acaban en meaño. Que xa cambiou de blusa. Ah, sí, porque agora vai fresco. Agora vai fresco. Xa comeu a comida que tal? Xa, de maravilla. Estaba todo de maravilla, preciosa. Estaba moi boa. Que lle gustou máis? O polvo primeiro, a carne? Todo o que puxeron. Non hai queixa por nada? Nada. Que ano estivo mellor? Para mí son ben todo, pero hoxe está ainda mellor que ningún ano. E a carne? Boa, todo bueno. Sí. No, non me barcó. Que tal a festa? Muy bien, Muy bien. de maravilla. A carne que tal? Muy Porque xa buena, volou, o muy prato rica. aquí xa volou. Muy rica. Sí. Sí. E o polvo que tal? O pulpo? El pulpo muy bueno también. Y por Aurora mejor. No, que vamos facer despois? Pues mira, ahora vamos a sacar un dulce que traje. A ver que nos van a sacar aquí o produto. Este é o postre que traen. Este é o postre feito por min. Vaya pinta ten, Vaya pinta ten. Eu non marcho, vostede non se preocupa. Eu cando hai comida por aquí son un lambonciño, non hai problema ningún. Eu tamén son lambonciño. Pero Rubén, esto pareceme que aquí está a maxia da festa para estes trouleiros. Agora con isto comeza a festa. Con esto empieza a festa. Ahora empieza a festa, porque estes son uns lambóns, todos os do Grove son todos os lambóns. Todos os lambóns, todos, mira. Miña prima, meu primo, outra prima, meu primo, amigos, meu primo, miña prima, outra prima, meu primo, amigos, meu primo, outra prima, miña prima.
Todos os lambóns. Bueno, pois entón ahora disfrutar con estes postres e tamén cos postres que traían aí e con estas maravillas que Mira, os trouxeron. postres que traían aí os ves vir un helado. Bueno, pois entón a gozar da festa do que queda, Moi e ben, pasalo David. ben, E e se mellor. queres un trozo, te ves. Vimos, se queremos un trociño, vimos por aquí. Ou non, Rubén, ti que dis? Aí está, quedou inaugurado. Toma, David, vete comiendo. Boísimo. Boísimo. Despois damoslle de probar a Rubén, despois damoslle a Rubén de probar. Vexo que lle gusta o viño. Riquísimo. Riquísimo, é logo de onde somos, e o viño é do noso rico Alvariño. E a carne que tal, e toda a comida? A tarta comese sola. A carne. Ai, a carta non se rompeu, eu non a vin diante de miña. No, pero eu aquí isto mira todo vacío, mira todo baleiro. Porque xa comemos todo. Digo eu, por iso digo eu. Para que viñemos, para que viñemos e non para comer, é para comer todo. É que comer todo se no outro ano non nos trae. Porque primeiro ano que vengo, o segundo, terceiro. Hai que comer primeiro, segundo, terceiro e cuarto tamén. Todo o que voto. O que sea. Que tal entón a carne, as Moi cereixas boa. agora, o postre? Moi boa. Viño, agua, que bebeches? Eu agua, conduzco agua. Aquí vale, somos perfecto. xente moi responsable. Ben, así perfecto. Que lle tocou? Pois un rastrillo, O rastrillo? pero non ten motor. E querío con motor? Claro. Por qué? Porque xa son bella e xa me fai falta con motor. Pero bueno, por lo menos tocou, e hai outra xente que non lle tocou nada. Sí, tocoume. Bueno, vostede que tal lle pareceu a carne, a comida? Moi ben, moi ben. Todo exquisito. É moi fresquiños aquí agora, moi ben. E o café que Eu tal? sí, o café moi bo, e de pota moi bo. Sí. Perfecto, estuvo todo moi bo. A verdade que este ano, o que decía ela, estuvo todo moi bo. E repetíchedes? No, eu no, porque con unha cantidad xa me chegaba, pero no, pero Xa chegou con unha. Xa chegou con unha. Entón que para o ano vimos aquí. Home, claro, hai que repetir. E que lle decimos a xente que veña para aquí as festas dos muiños de Meaño, para o ano. Claro, hai que vir. Hai que Home, vir. Meaño corazón de Salés, hai que promocionar, temos que estar aquí, todos xuntos. É logo de onde somos. Nin playa nin hostia. Mira como veño, eu traigo unha borracheira de viño que auga non bebo. Mira Maruxiña, mira como veño. Non hai queixa por nada. Nada. Como hai tanta troula, tanto ánimo no corpo? Pois isto é a xente xoven como nós, con casi 80 anos, e seguimos levando dentro do corpo, non pasa nada. Queda moito por diante. Eu non penso morrer para agora, que va, deso nada. Ainda vai quedar. Quedan moitas festas aquí aínda. Que temos nesta botella? Este aguardiente de hierbas. Riquísimo, é logo de onde somos. Que é moi bo para a digestión. Para a digestión. Que fai falla despois da carne, do polvo. Eso é unha pasada, tío. Eso é unha pasada. Que vamos a probar? Pero aquí que hai, cabreiro, aquí isto é auga. Este é licor café. Isto é ouro en paño, Pero ven a botellinha da auga. Sí, claro. Cor da auga non ten. Porque hai que facer o gasto de todo, Sí. De todo. A ti dá gusto. Veña un pouquiño por aquí, outro pouquiño por aquí. Outro pouquiño por aquí. E aí facemos o brindis. Daime... A mí, eu non sei como é. Pero en todas as festas dame de beber, sempre. Eu sei polas festas acabo, saio non sei. Sabes cantando, en vez de jarabar, sabes cantando. Pero probámoslo entón. Hai que A ver, probar probo. un pouquiño, claro. Probo un pouquiño, a ver. Arriba. Aí está. No, sí, señor. Iso é unha maravilla, chaval. Dor de gorxa non volvo a ter nunca máis. Non che doi xa máis. Xa estou curado para o que queda. Curado para todo. Ben, todo ben, postres. perfecto, todo perfecto. Sí. Postre, todo ben, ben. Que bebeu?
Por vivir agua máis albariño. Vale. A auga supoño que boa, porque iso di todo o mundo. Albariño, buenísimo que é da zona. Buenísimo. Vale. Que vamos a dicir? Como meaño ningún. E agora para facer a digestión? Ahora para facer a digestión hai que ir bailar. Como está o corpo? Aguantando aquí o baile? Joder, con 82 anos. E dando caño como ten que dar. Isto que vais a mellor toda a comida agora sí ou que? Home, a digestión apura un pouco máis. Axuda a facer a digestión. Axuda, con chupitos ainda vai mellor. Ainda vais a mellor, hombre. Ainda nos movemos mellor. De verdad que sí. Movéndote, descalza que tamén andas. Porque se baila moito mellor, sobre todo na erva, subo fresco, co calor que vai. Bailando un pouquiño aquí. Home, ten que ser. Despois de toda a comida. Facer a digestión. Facer a digestión moito mellor. Home. E a rapaciña que... Un pouco tímida. Está contenta de vir ou non? Sí, seguro. A ver, dislle hola a cámara. Dislle hola. Hola. No. É que non se quere despedir, non quere marchar de festa en festa. Facendo digestión, comeron ben. Genial. E agora aquí movéndose con esta música, unha gozada. Vamos, co día que quedou, que máis podemos pedir? E primeiro ano que vides xuntas. Aquí sí. É que estamos fora, estamos en Ginebra. Somos de aquí. Este ano cadrón nos vir no verán, pois hai que aproveitar as festas, hombre. Bailando de todo. Genial. Arriba Meaño, Vai mellor así a digestión, cos bailes, de maravilla, de maravilla. Sí. Ademais, coa comida que comemos, agora temos que facer hai que facer a digestión, hai que facer deporte, haberá que baixala. Para que de gira a cousa, verdad? Digo eu, e que tal aquí co grupo, ben? Moi ben. Sí. Moi ben. Pero vostede ve que leva o ritmo no corpo, móvese ben. Sí. Xa coñece. Diado pa. Así da gusto. E a compañeira que? A compañeira non para de bailar tampouco. Somos irmáns. Irmáns? Somos irmáns. Pois a irmán non para de bailar, vostede tampouco. Eu tampouco, hai que bailar. Hai que moverse. Hombre, eso é unha maravilla. Hai que facer a digestión da comida. Eso é unha preciosidade. Sí. O baile para min é a gloria. Sí. A gloria. Aquí líame a bailar, pero eu de bailar nada. Eu de bailar nada, a ver como vai. A ver como vai. Que tal o fixo? Moi ben, moi Sí. ben. Si saber bailar, como Sí. non saber bailar? Está mentindo. Non estou mentindo, saber bailar. Pero vostede o ritmo no corpo, Hai que darlle a comida agora. A comida deulle antes, e agora aquí... Agora espera, hai que desmiluíla. Por aí ou non? Eu descoordino de todo.
nosa banda xa imos rematando na festa dos muiños de Meaño. E saiban vostedes que se queren que vayamos gravar algunha das súas festas non teñen máis que chamar o 986-710-741 ou mandar un correo ao de festaenfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos na próxima festa, porque esta está moi ben. Vamos quedarnos por aquí co baile e eu, que son un lamociño, xa me levo un poquinho de queixo azul. Vémonos na próxima festa. Chao. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. ¡Ah! Pillásteme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Oh, ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.